pois a beira perfumada do Ulla, na vista ao Pico Sagro, desde o seu castro, sendo visión de todo o noso concello e pasando os nosos límites, ali a carón do Pazo de Oca, ali naquelas vivendas e naquela localidade, creando todos os días, estando perfectamente na escena e no pensamento do teatro, con todos vós, coa súa obra O Mago de Oca, o Ceip de Oca. Había unha vez un neno chamado Doroteo que vivía nun pequeno pobo de Kansas, na granxa da súa tía Lola. Un día, mentre xogaba con Totó, o seu can, viu que se chegaba un tornado. Tía Lola, o ceo está tornando de cor. Parece que ve unha tronada. Doroteo, Totó, Polini, metedvos na casa. Doroteo, Totó e a tía Lola correron en dirección á casa para refuxiarse dentro, pero o forte tornado levou todo polos aires, a casa, o neno, a tía, o can e todo canto había ao seu redor. Ai, Totó, onde estamos? E ademais, parece que caemos sobre alguén. Aquí vexo as perniñas. Perdón, non lle quixen facer dano a ninguén. Ola, benvidos a Carballeira de Abades. E tranquilo, que non me fixen dano. Benvidos a onde? A Carballeira de Abades, e Pontevedra, Galicia, España. Sigo, acaso vindes de outro lado do mundo? Pois o certo é que sí. Eu vivo en Kansas, Estados Unidos. Este é o meu can Totó. Un forte tornado levou a nosa casa polos aires e viñemos por aquí. Doroteo, eu quero de volta para casa. Eu tamén, Totó. A nano, vostede non saberá como podemos volver? É que Kansas está che moi longe, non che sei. O único que che podo dicir é que na Ulla vive un mago, o Mago de Oca. Dis que non hai nada que lle resista, seguro que vos pode axudar. E como facemos para chegar ata lo? Seguido o camiño da Carballeira, se non vos eides de chegaredes ao pazo no que vive. Ali o atoparedes. Doroteo e Totó emprenden o seu camiño cara ao Pazo de Oca.
O neno e o can xa levaban tempo camiñando, tanto que Totó estaba morto coa sede. Doroteo, non era un sitio onde beber, aínda que sexa un pouquiño. Mira, ali adiante vexo unha sinal que pon ferventa da toxa. Seguro que ali podemos refrescarnos un chisco. Doroteo e Totó chegan ao pé da ferventa e dispóñense a beber. Recorda que viñemos, buscamos o Pazo de Oca. Ai, sí, despisteime con esta fermosísima copa. Vostedes sabedes como podemos chegar ao Pazo de Oca? Doroteo e Totó camiñan, cando, de repente, encontran un espantallo colgado dun poste, cunha cara amigable, pero confusa. Hola, poderíasme axudar? Que faz? É que puxeronme aquí para espantar os corvos, pero como non teño cerebro, que non podo facer moito. Tranquilo, axudaremos. Que por moitas grazas, amigos, que nunca vos esquecerei. Doroteo, acórdate de preguntarlle onde está o Pazo. Anda, bule! Non ves que non ten cerebro? Non nos pode axudar. Doroteo, xa chegamos, xa vexo o Pazo. Sí, parece que xa chegamos. Estaba case anoitecendo cando Doroteo peta na porta do pazo, agardando toparse co mago de Oca, pero... Quen se atreve a vir a molestar ao Pazo de Santa Cruz a estas horas? Pero, como que Pazo de Santa Cruz? Xa ali atrás hai unha sinal que pon Pazo de Oca. Doroteo, vámonos daqui, que a morta bruxa non lle veño moi boa pinta, Iso depende do día. Ás veces teño bons días e axuda a xente. Outros teñen malos e dáseme de ir cambiando sinais e facer o destrenzado. Vaya, foi nos tocar a diamada da bruxa. Sí, pero como xa pasa das 12 da noite, toca un día de ser boa. E vas a contar como chegar a tu Pazo? Sí. E de paso, da eso uso... Que fai tempo que non o vexo. A mí foi cantar que os explícoles a Doroteo e Totó como chegar ao outro pazo. Moi contentos, empeño o camiño cara a Oca, pasando pola Ulla e escoitando o vals de Sarandón.
Doroteo e Totó finalmente chegan ao Pazo de Oca. Observan a praza sorprendidos pola súa beleza e diríxense ao portón. Que sodes? E que queredes? Queremos ver ao mago de Oca. Necesitamos a súa axuda. O mago non reciba calquera, pero deixame falar con el. Agardad aquí. O garda retírase e volve con novas. O mago vou recibir, pero non é fácil de convencer. Que queredes? Necesitamos a súa axuda. Queremos volver a casa. E de paso, un cerebro para un amigo. Bueno, pero nada nesta vida é gratis. Axudareivos cunha condición. Cal? Faremos o que sexa. Estou a organizar unha festa para unha amiga que ven desde moi lonxe. Teño de todo, tortas, refrescos, pero faltame o mellor. A ver, que é o mellor? Home, esa pregunta sobra. O mellor sempre é a música. Podemos axudarche. Vindo de camiño, na ferventa de Antoxa encontramos os músicos estupendos. Cantaban e tocaban moi ben. Daquela, trato feito. Despois da festa, faremos que volvades a casa. E quen será amiga do mago? Non sei. Vale. Chegou o día da festa. Alí estaban todos, o mago de Oca, o garda do Pazo, o espantallo, o anano, a bruxa de Santa Cruz e, por suposto, Doroteo e Totó. Tamén chegaron xa os músicos. Só faltaba a amiga do mago. Estaban agardando cando de súbito. Tía Lola, que faz ti aquí? Despois do huracán, aparecín un lugar chamado Lubián. Aí conocí un enano parente de outro que vivía na carrocería da banda. Díxome que o seu parente axudara a un neno na seu can e xunto ao mago de Oca. Tía Lola. E tan ben o pasaron na festa que a tía Lola e Doroteo lle pediron ao mago que lles deixase quedar con el para sempre no Pazo de Oca. Xa estamos todos, que comece a festa. Oh,